As xornadas da Rota do Románico de Pantón cumpren nada menos que 30 anos e nos vindeiros días darán continuidade á súa nutrida programación anunciada por un cartaz no que loce a Porta Norte de San Miguel de Iré, unha das xoias arquitectónicas do municipio veciño. Representa a Porta Norte dun dos monumentos máis emblemáticos do románico que é San Miguel de Iré. A iglesia de San Miguel de Iré pertenceu a un mosteiro vieito, como ben saben, de época do século XII. Este mosteiro deixou de ter vida monástica coa reforma dos Reyes Católicos a finales do século XV. Entón pechou o mosteiro, pero non a iglesia. O mosteiro foi caíndo, perdéronse pois moitos restos do mesmo e a iglesia conservouse en un estado bastante bo, aínda que foi rehabilitada a mediados dos anos do século XX. A Porta Norte, como ben saben, é a porta que representa de alguna maneira o máis emblemático desa iglesia. É unha porta con arco de medio punto centrada na figura do Cordeiro Místico e con unha serie de símbolos que moitos autores consideran que están relacionados cos 4 evanxelistas. Eleccións como estas repítense durante a rica rota polo patrimonio que alberga este concello e que fai del unha das súas mellores cartas de presentación. A programación das xornadas comezará este venres 26 de maio ás 8 da tarde cun acto no edificio sociocultural dedicado a outra das singularidades de Pantón, precisamente o termalismo, que serve de base ao balneario elixido este ano para a presentación. Trátase do termalismo en Pantón, po cual traballou moito o doutor Luis Rodríguez Míguez, o impulsor do termalismo en Galicia nestes últimos 30 anos, sobre todo na provincia de Ourense. El foi o creador da cátedra na Facultade de Medicina de Santiago de Ideoloxía Médica e tamén, cando foi con motivo do seu ingreso na Academia de Medicina e Cirurxía de Galicia, tamén foi condecorado co sillón de Ideoloxía. Levaríanos o seu tempo para falar das cousas importantes que este home impulsou non solamente dentro do termalismo, sino tamén na docencia sanitaria. Nesta primeira conferencia intervirán o médico Roberto Vila, o catedrático Manuel Nolla e o propio José Manuel Ledo. Estará presente a música co grupo de cámara do Conservatorio de Monforte. O 27 de maio terá lugar a carreira popular Rota do Románico e a Axenda do Románico continuará nas seguintes semanas. Un acto que ten o nome xenérico de Sinfonía no Mosteiro, un acto normalmente literario e musical, que ten lugar na igrexa de outra das igrexas máis importantes, de outra xoia que é o Mosteiro Cisterciense de Ferreira. Iso será o día 4 de xuño ás 7. Logo continuamos con outra conferencia o día 9 ás 8 da tarde no Salón de Actos do Concello de Ferreira, que leva por título Os apelidos das terras de Pantón, que impartirá Ana Isabel Boullón Agrelo, profesora titular de Filoloxía Galega e Portuguesa na Universidade de Santiago. O 16 de xuño continuamos tamén con unha conferencia, en este caso son os encintados, decoracións murais na Ribeira Sacra, que leva a cabo Mar López Sotelo, que están facendo xuntamente con un equipo investigacións sobre os encintados que hai na Ribeira Sacra. Parécenos que é un tema interesante no sentido de que está un pouco esquecido algo que leva a tradición non só da Ribeira Sacra, sino tamén de outros lugares de España, como ela nos explicará, e no que foron pois decorados moitos exteriores de arquitectura relixiosa que aínda se conserva e incluso civil. E tamén algún caso de interior, de decoracións interiores. O día 17 teremos un sendeirismo por as parroquias de San Fil de Cangas e de San Vicente de Deade, que combina os esgrafiados, os
como se chaman, os encintados con románico. A programación terá un alto no mes de xullo, pero reiniciarase en agosto con novidosas apostas como é un concerto de rock da formación de Poet Silence, que será o día 11 ás 11 da noite na praza do Concello de Pantón. Xa o día 18 terá lugar a presentación da terceira edición do libro histórico de Vilar de Ortelle ás 8 da tarde no edificio sociocultural. Haberá música en directo tamén. Reseña histórico-descriptiva da parroquia de Vilar de Ortelle e a súa comarca de Ramón Castro López, este libro publicouse por primeira vez no ano 1929. Mentres, e dende o Día das Letras Galegas, podemos visitar a exposición da trintena de cartaces do 30 anos da Rota do Románico. A mostra, que achega, entre outras, obras do artista e ilustrador Trujillo asentado en Monforte, poderase visitar no segundo andar do edificio sociocultural de Pantón. O que queremos dar a conocer é o noso patrimonio, pero non exclusivamente o patrimonio románico, senón todo o patrimonio histórico e cultural que temos. Somos unha parcelita da Ribeira Sacra e, bueno, hai que conservala.